Enhorabuena unha vez máis. Que pasa? Estamos aquí, Hombre. estamos aquí. Que tal, todo ben? Sempre, Galloso. Nunca nos fixaron esa broma, hai que dicir que era capaz. É que me gusta, a mí é É que original. bonito, ¿no? bonito. Eles fanse Así chamar somos, que lle todo facemos? mal. Claro. Bueno, a ver, que pasou? Que facemos? Pregunta ya a Aitana si todo ben, que polo que vexo está de luto. No, eu de luto nada. Ah, vale, vale. Mira, Puxo a camiseta porque lle Carliña. perdeu o equipo. Celebra o que pode. Vas levar dúas hostias. Bueno, aquí Como vamos. di o noso himno, como é? Sábelo ou non? Sí. Non tens nin puñetera idea, non? Que vamos a E ver digo nós? deport, non é ese. Non é ese, non. Ti sigue lle Na metendo Ledicia dedos. son celeste, celtista no padecer. Así que a la Celta sempre gaña ou ¡Olé! perde. Ole. ¡Qué bonito! Eso es. ¡Qué bonito! Estamos, ao pa Celta. Non quere dicir que así que perder Mira o sempre. Celta, mira o Celta, ¡Qué bonito! Ai, a la Celta! A la Celta, sí señor, bella. Bueno, Claro, mira, que ten que ser. temos aquí o imprescindible para unha boda, porque isto era unha boda, non sei se vos lembrades. Sí, E temos isto. aquí o imprescindible, dis ti, o cuñado borracho que pon a corbata na cabeza nada máis chegar ao banquete, ojalá, pero non traemos eso. Tampouco traemos a madriña con niño de velutina na cabeza. Non, home, chámaselle tocao. E hundido. Bueno, pode ser. Non, traemos aquí a roupa. Imprescindible para o noso concurso desta noite. Pero- Témome o peor. Sí. Unha roupa non vale nada Seguramente. sin un par de voluntarios. Temos uns voluntarios, Voluntarios obrigados, A non? ver. Obligados, sí. Usted. Onde está? Para arriba. Mira, os xa se puxo de pé. voluntarios. Mira para aquí, Dos voluntario. voluntarios, que un aplauso para eles. Bravo, por bravo, favor. Voluntarios. ¿Cómo te chama? Pablo. Pablo, ¿cómo te Vente chamas para ti? allá. Perdón, grazas. Dosi. Josi, Moi, Dosi e Pablo. vide para aquí. Dosi, Imos Dosi a e ver. Pablo. Sodes voluntarios, se confirma? Sí. ¿Ves? Completamente. Sí. Se confirma Sí. voluntario. Notarios. Vale, pois isto queda grabado, vale? Que veñen voluntariamente. Correcto. Vale. E atención sin aos cobrar. traxes. E sí, sin cobrar, que quede grabado. Vamos Vale. a ver. Trouxestes a cinta? Sí, teño unha dos chichos e outra de camela. No, para ver se lle sirve a roupa. É tontísimo, é igual. Vamos a ver se lle sirve así a ollo, se lle sirve a roupa. Vamos a ver a roupa que non a vimos. No, vimos. Vamos a ver a equipación dos concursantes para o concurso. Ostras. Que é lección de estilismo. Dosi, Ostras. Pablo, que tal? Así a primeira vista, ben, non? Ben bonitos. Ostras. Sí, que tal? Sí, Ai, Dosi. que cosa fina. Ai, Dios mío. Encántame. Son bonitos. Aparte, o encaixe así ese É o mesmo fino, que le vi na fino. comunión. Mira, da comunión, a nós Dosi parece collemos- bonito. Pero, Bueno, claro, e ahora pero tampouco llemos quitar a ilusión, poñemos el. sí, a ver, mirade a talla. A ver, vamos a mirar a talla, colleche allí. Que tes moita cabeza. Aí É está. cabezón, Eu creo que lle queda ben. Moi ben. E, Sí, sí, sí. A ti gusta o encaixe? Sí, Bueno, bien. vale, sí, perfecto. Sí. Levar escote gustache? Bueno, non teño moito que lucir, pero bueno. Non pasa nada, non pasa nada. Moi ben, entón, algún axuste haberá que facer, non? Sí, vamos Sí. a ver se lle Oye, un serve. pouco baixo, Casi algo. facemos unha cosa, facedes Sí, o vamos- retellado que teñades que facer e logo xa nos contades as Veña, normas do concurso. mentras xa que veñan probamos- digo vestidos, Sí, sí, equipados. Imoslle probar o vestido e, mentras tanto, hai unha cousa que lle hai contar á xente. Ok. Ti igual non te acordas, pero fixemos un anuncio contigo. Ai, tes razón. Un anuncio que di que todo é millor a galega. Non o vi, non o Como vi. non que- vistes? hombre, Sales que- guapísimo. En primicia para mí. Sí. Tamén di que todo o que sae na galega queda para sempre. Como a ti? Como por exemplo, Saíches Marcos un vestido día coa e camiseta para do Celta, sempre. Ah, que pues teño dixeron por ganas aí de que velo porque eu puxo. traballei cos compañeros moi a gusto, pero non o vi Traballache, para bueno, traballar. fomos ali. Mintas, non. Bueno, veña, vámolo ver. Que xa me está tardando a min isto, a ver. Que me trouxeron aquí. Nun mundo onde todo soa igual o que precisamos é máis o de sempre. Cando foi a última vez que probaches algo de verdade? Algo que sentirás como teu? Digo eu. Dalle as voltas que queiras. O bo non necesita disfraces. Aquí non somos de bro, somos de nen. Non importa se ves de Turquía, Ou de Portugal. Con Marusía ou con Fartemarusía. As modas veñen que van, pero o auténtico queda. A música, o tempo, os late night. Che, aquí non temos lei nai, Aquí temos tunai. As noticias, os debuxos e os anuncios. Rapaz, quere ser lembrado para sempre? Os anuncios. Mellor a galega. Sempre mellor a galega, sempre mellor a galega. Bueno, a ver. Mira, é que creo que temos que recollerlle Bueno, moi os bello. baixos. Creo que lle queda un pouco Sí, largo. queda un poquinho largo Vale, demais. pois idea modista de recoller. Sí, vamos ali á modista e vimos ahora. Vale, E nos veña. atendemos aquí o Vamos, escenario, veña, onde ojalá. está? Ela creo que quedaba mellor na casa. Que pasa? Pois Que sí. pasou? Bueno, o concurso que tiñamos O de... concurso, que novias. No,
Traemos unhas Bueno, novias... veño cas lágrimas nos ollos. Sí, Que pasa? Porque é pasa? emocionante, emociona, Que Gallós, pase, por emociona. Velas e veñen encher lágrimas aos ollos. Porque é emocionante. Si non sabes que emoción é, ao mellor é vergonza. Bueno, Bueno, é Bueno, emocionante. é unha emoción. emoción. É unha emoción outra Sí, calquera. pero xa temos preparado o concurso. Consiste en ter máis puntería que Chenoa elixindo parella. Ah, vale, temos unha Bueno, canastra. non parece complicado. Bueno, que non pasen parece os Que participantes, pasen por a favor. novia. Vamos a recibirlos novias. un forte aplauso aos participantes Teñen vergonza, espera. no concurso sin nome, que ainda non sabemos como se chama, Rocío, vamos a contigo, Ti non te apures. Ti no lugar, este mundo del lugar é un mundo tolo, ¿no? Bueno, qué locura, por favor. Falando de tolería. Muy bien, muy bien. Vide pa ¿Qué aquí, tal? non Ven, ir detrás de ven, ven. Gallós. Síteste cómodo. El dos non valí, finales. Vale. Tes o rebaño desubicado. ¿Cómo se chama o concurso? O concurso chámase Adeus rogando. E corramos dando. Perfecto. E consiste pensado. en normas. As normas. Si sabes que nas bodas a noiva nun momento dado tira o ramo para atrás. Esa é Sí, a que en teoría vai casar despois. Exacto. Aquí o colle. A que o colle. Por iso ti corres nas bodas, non? Claro. Vai, se lo demo. Entón, vos ides as noivas, co vosso ramo, tedes vos que poñer de costas a esta canastra, Sí. tirades... Hasta que non se e pode hai que hacer- costas. Non se pode? Non se pode mirar. Sí, Non vale, se de pode reollo. mirar, non se pode mirar, de costas. reollo. Tirades Bueno, e tedes quen que empeza? ajustar, Veña. vale? Veña, vamos alá, O veña. carniceiro, que empeza o carniceiro. Verdad que parece que vai matar o coche? Dosi, Non tocou. fagas unha matanza. Van Veña. seguidos todos los tiros. Van Sí. seguidos. Veña, dale aí. Vamos, Espera, atención. coche. Ten cuidado, non des para atrás. Primeiro tiro de Dosi, Teo. 1, 2, 3, Veña. adiante. Dale. Bueno. Ui, cerquiña, Veña, Dosi, cerquiña. ahí vai Máis outra. para arriba, veña. Vamos aí. Vai forte, forte, moi forte, moi forte. Máis caña, máis. grande para Xa temos novia que Pero vai mira, casar. filleron, Pero calle, que caron ya unha nove. Bueno, toca a ti. Moi ben, non daches unha, sí, señor. Non dei unha, vaya por Reus. A ver, Aí tes o teu céntrate. contrincante. Céntrate. ¿Qué? Que te centres. Pero Sí, que da lle igual. pasa? Ti tira, Pablo, tira aí cando queiras. Atención. Cuestión de termodinámica. Sí, Aí vai. Eso. Cerquiña. A ver, segundo tiro de Que son Pablo. orquídeas. Orquídeas, tus son favoritas. ¡Ay! Porque ahorita de No. sueño. Porque casi estás moi Ah, cerca. vale. Un pouco máis fuerte, un pouco. Opa, Pablo. Ah. Ese quedou chiflado. Bueno, Hai que darlle máis forte, máis Última forte. oportunidad de... Bueno, Moi queda ben. caso. Moi ben. Fixérono moi ben, Moi forte ben. aplauso. E que, non hai premio para este rapaz. Se confirma, son os dous igual de malos, merecen os dous un premio. Sí, a Sí, verdade que señor. A sí. verdade é que sí. Que Vamos son a dar un premio, sí. Quedan cuncas. Quedan cuncas. Ai, non sei se queda. Quedan cuncas. Anda Oh, que se mira, non hai cuncas, que hai van cuncas. Nin as cuncas da Mentras Monoduar. trae a cunca, Pablo quería mandarlle un saúdo a súa boa. Ai, sí. Déixelle, Hombre, por hombre. favor, bueno, pois veña, quen lle queres mandar este é o regalo máis bonito? A miña abuela, sí, un Que saludo. se chama Alicia, pero non digo máis porque senón vais a enterar e vai dicir, ai, non digas o meu nome inteiro, que non sei Alicia. Bueno, hombre. Do teu neto. Dosi, a quen lle queres mandar ti saúdos? Pois a todos os amigos e a todos os conocidos e a todo o programa do lugar. E un aplauso de agradecemento pola nosa parte. Bueno, moitísimas gracias pola vosa simpatía dar as cuncas, e pola veña. vosa colaboración. Moitas Un aplauso gracias. grande. Moi ben, bueno, Rocío.